Sanitaria. Para formular la pregunta, tenga palabra a señora Xoia Fernández. Gracias, presidenta. Bo día. A situación na área de Vigo, especialmente a nivel sanitario, é especialmente mala. Xa consideramos que en Sedal o Servizo Galego de Saúde sufriu un deterioro importante relativo aos atención sanitaria e, tal e como confirman, que nisiquera o Partido Popular se xa capaz de cumplir coa súa propia lei de garantías sanitarias, os prazos máximos estipulados, pero no caso de Vigo se sufre xa unha situación que era previa, que é, digamos, histórica e que se quería suplir pois precisamente coa construción dun novo hospital que tivese unha infraestructura maior e que con esa nova cantidade de camas poidese absorber toda esa, digamos, volume de doentes que estaban sendo derivados a concertados e a privados, maiormente a Povisa, pero tamén a outros privados. Finalmente non foi así, perdimos en torno a 500 camas na totalidade da área debido á reordenación, 394 no caso do Hospital Novo de Vigo, 71 no caso do Hospital do Meixoeiro coa reordenación de servicios e 52 no caso do Nicolás Peña co peche a maiores de outros centros, como xa temos comentado, non? A esta situación, se lle suma que, obviamente, se renovou ese concerto singular con Povisa e que, ademais, se siguen practicando traslados a clínicas e centros concertados, ainda que non sabemos os datos concretos. Temos preguntado en algún momento por eles, pero non se nos facilitan. Pero, ademais, esta deputada, que ten como costume no seu labor parlamentar falar tamén, coxerentes e visitar os centros sanitarios, no caso de Vigo, por certo, nalgúns con máis facilidade que noutros, porque os de Ourense levo agardando dende o mes de setembro, que non me concedan tanto todos os da provincia de Ourense, a propia xerencia recoñeceu que eses traslados aos centros privados se seguían a dar, que ademais existía un convenio firmado pola Xunta de Galicia e que querían agotar, digamos, o importe que se proporcionaba a sanidade privada por ese convenio, dicir, a estimación que se fai para de gasto neses traslados. E eu, como imagino que vostedes sabe, son agora mesmo, mentre estou aquí neste Parlamento non, pero ata entón era traballadora dese complexo hospitalario e se facían de maneira habitual traslados a centros privados, dende o Servizo de Urxencias, dende as plantas de hospitalización para a realización de intervencións cirúrxicas e mesmo para algunhas probas complementarias, non? E polo tanto, como queremos que a Xunta de Galicia nos aporte os datos que ten relativos a estes traslados, preguntamos cal é o número de intervencións cirúrxicas de doentes da sanidade pública realizadas na sanidade privada e concertada na Oxi de Vigo durante 2015 en cada especialidade, o mesmo para as probas diagnósticas e o mesmo tamén para as hospitalizacións de doentes da sanidade pública. Como vostede saberá, a problemática dos recortes en persoal está influindo tamén negativamente na atención sanitaria. A dificultade que xerou ese traslado apresurado ao novo hospital e sin moita planificación está xerando mesmo, digamos, que se teñen que externalizar a servizos impensables noutro momento, como pode ser o servizo de esterilización, non preguntamos por isto en concreto, pero a realidade é que a situación da sanidade viguesa é bastante mala, que os traballadores e as traballadoras sufren condicións laborais pésimas e aínda por enriba están sendo perseguidas e perseguidos pola propia dirección no caso do novo hospital de Vigo e, ademais, que os servizos están vendo afectados por esa reordenación e esa falta de recursos. Polo tanto, para valorar como se están a facer eses traslados, solicitamos que vostedes nos den estes datos que os pedimos. Non sei se os vai a ter ou non, porque pola resposta anterior dicía que, non sei, igual neste caso sí, relativo aos abortos, non había os datos de 2015, espero que sexa así e que, se non nos poida trasladar os do ano anterior. Máis nada por agora, moitas gracias. Moitas gracias, señora Xoia. Director Xeral de Asistencia Sanitaria, ten vostede a palabra. Sí, moitas gracias. Pois ben,
A primeira pregunta, cal é o número de intervencións cirúrxicas de doentes da sanidade pública realizada na sanidade privada concertada na EOXI de Vigo durante o ano 2015 por especialidade? Cómpre puntualizar que a derivación de pacientes é únicamente a centros concertados, o servicio